na figura de José Vázquez Marín, conocido por Pepe Zapatero. Temos agora un vídeo que imos ver no que o protagonista vai ser José Vázquez Marín. Nel fala o seu fillo Fernando Vázquez Arias, que é mellor para falar cousas da súa vida musical, que foi tan longa e tan extensa. Así que pasamos xa a ver o vídeo sobre José Vázquez Marín. Bueno, eu son Fernando Vázquez Arias e hoxe vou falar de meu pai que José Vázquez Marín, que se iniciou na música pois aos 8 anos de edad na banda de Bisantoña, alá por, bueno, pues, naceu no ano 26, en fin, tiña 8 anos cando comezou, e formouse, digamos, de alguna maneira ali na banda, aínda que el supo moi ben que debía de instruirse un poquinho máis e foi a Santiago, xa tendo unha idade de 18 a 19 anos, do ano 44 ao 48, pois estuvo estudiando con músicos da banda de Santiago, clarinete, saxofón e solfexo, co cual, bueno, é unha persona que entendía que tiña que prepararse para poder facer algo da súa vida, non? O sea, que ele era músico, pero xa lle deron un pequeno cargo como clarinetista principal da banda e como organizador, que era o que organizaba de alguma maneira as pequenas, que son os orígenes das orquestas, máis tarde, as pequenas formacións que iban a tocar aos pueblos. Entón, se había unha banda de 30 músicos, pois o que facían é dividila entre 10 e tocaban en 3 sitios o mismo día, podían tocar, non? Entón, ele era o encargado de facer todo eso, e de levar as cuentas da banda e de tamén buscar os directores. Cantaba, iso era unha cousa excepcional porque non o facía nadie en aquel momento. Cantaba acompañado da banda. Entón, no momento dado, subías a un taburete e cantaba e a banda acompañaba. Iso era pois, algo distinto que facían eles e que non facía nadie, porque tiña unha persona que cantaba. Na orquesta romántica, pois, lévano como cantante e como saxofonista. Ali estuvo, ni máis ni menos, que hasta o ano 64, cando viñamos para Melide, de toda a familia, viñamos de Pezobre. El era, ni máis ni menos, que era un labrego que tocaba música, o sea que non había outra cousa, era unha persona de campo. Era a Orquesta Melodías de Melliz, que era dirigida polo irmão de Manuel, que era Jesús Vázquez, coa Melodías que antes era romántica, hai que destacar que esta orquesta antes era romántica, foi un proxecto de Jesús, e deume dúas cancións, unha era Tres cosas hai en la vida, mira se me acordo, canto tempo, e outro era Molino al viento. No ano 65-66 funda a Orquesta Nova Estrella. Funda a Orquesta Nova Estrella con músicos da comarca, con músicos que viñan ou de Bisantoña, de San Román. Soy Mereque, que actuei na Nova Estrella no 1965, que tocaba o contrabaixo, bueno, primeiro aprendín, bueno, a música, prometeume o zapateiro, bueno, era José Vázquez Marín, pero conocido polo zapateiro. Dixo, aprendo a música e vas tocalo con traballo. Bueno, pois xa está, estuvo en 3 meses. Lutei hasta os 18 anos na banda de Bisantoña. Despois veu o zapateiro por min, José Vázquez Mariño, e viñen para a Nova Estrella. Estuve 2 anos na Nova Estrella, dos 18 aos 20, tocaba a trompeta. Toquei sempre a trompeta. Aos 18, 19 anos, foi cando veu José Vázquez Marín por min, para ir para a Nova Estrella. Pois dixo-me, bueno, vas-te marchar? Sí, vou marchar, vou para unha orquesta.
E coa orquesta? Unha orquestinha que había evidentemente moi morta. Pero depois foi o zapateiro por min. E despois xa cambiou a cousa. Depois ali xa me gustaba máis. Estaba o conto máis preparado. Entón, sí, o zapateiro dixeme, non, daquela ganabas pouco. Dixeme, eu vou-te axustar. Cada salida que tiñamos, ti vas ganar tanto. Bueno, pois entón, seguín aquí. O pai era o encargado tamén de non somente enseñarlles música, de enseñarlles a cantar, porque el cantaba, sino tamén de enseñarlles a comportarse no escenario. Entonces, toda esa preparación, el tiña e sabía como chegar ao público, e tiña tamén unha visión de como vender a orquesta, porque el tiña esa vena empresarial, esa vena que, de alguma maneira, xa lle vende a banda, xa tiña a relación cas comisións de festas, xa tiña que buscar os directores, en fin, el xa tiña un bagaje, digamos, de social, de intercambio ca sociedade, que non tiña outra xente. E hai unha cousa moi curiosa, porque ademais, como Inma ten un familiar que Saavedra, o director dos Trovadores, era moi amigo do meu pai viña moito aquí a Coruña ao hogar musical, Saavedra, que tocaba o saxo barítono, entonces lle decía que de vez en cando tiña que coller unha especie de pequena estrella ou pequena personalidade que levara, porque iso lle iba a beneficiar moito nos contratos da orquesta e tal. E faloulle dun tal Pepe Marqués. O cantante Pepe Marqués, moi ben, foi que nos abriu os ollos de que estábamos cobrando 2.000-3.000 pesetas, e veu el, e xa veña 8-9 e a comer a orquesta toda xunta. Que tiña que ser que a orquesta tiña que comer toda xunta. Non ir polas casas ni nada. Éramos como unha familia. Pepe Marqués era un cantante que había estado en Londres, cantaba na SWAT, era un tipo con un saber estar excepcional, ¿no? Porque viña acostumbrado e un percha, además, era boxeador, era un tío deportista. Entonces chegou, foi unha cousa curiosa, porque meu pai contrato, pero os músicos empezan a dudar si van a poder ganar para eles. Porque, claro, si tienen que pagar tanto a un cantante que ven desde a Coruña, gastos, hoteles, pensión, o que fora, ¿no? Entonces, meu pai solucionou eso dicindo, non os preocupedes, eu vou cambiar a forma de pagaros, entonces o que vou facer é, os pago por fecha, vos non arriesgades nada, e arriesgou todo. Entonces, sí, o zapateiro dixeme, non, daquela ganabas pouco. Dixeme, eu vou-te axustar. Cada salida que tiñamos, ti vas ganar tanto. Bueno, pois entonces, seguín aquí. Pero foi todo maravilla, porque cando presenta a orquesta no mes de abril, que era a maneira de dar a conocer o programa que iba a haber para todo o verano, presenta a Pepe Marqués, e foi un éxito porque contrataron en todos os lados, porque gustaba moitísimo. Este Pepe Marqués tuvo 2 anos, con 2 temporadas, ca Nueva Estrella de Melide. Entón, bueno, para que vexamos un pouco de como tiña que armar el todo o tinglao para poder ter unha orquesta nun sitio onde non se daba, porque ainda que estaba a banda de Bisantoña, pero había que buscar outros intérpretes, solistas que viñan de Lugo, que viñan de Curtis, que viñan da Coruña, que viñan dun lado, que viñan do outro, e tiña que buscalos. E aí, pois, Alfonso Saavedra foi tamén que no orientou en ese tipo de historias, porque estaba máis conocedor. É unha cosa que destacaría del, sobre todo, é a visión empresarial. De feito, el montou o bar con miña nai, con Esther Arias Pérez, unha casa de comidas, en fin, que daba de comer a toda a xente do contorno. Ese bar centro musical, que era tamén un sitio onde os músicos da zona pois viñan ali, falar con el, incluso moitas orquestas que viñan de Coruña dun lado, pois pernotaban na nosa casa, comían e dormían. Monta unha discoteca, non a unha edad de 30 anos, senón el ten 54 anos cando monta a discoteca Pepe se Melide. O que eu aprendín con el, cando eu toco con el, o que aprendo é a gestión, como el gestiona todo o tema cos músicos, a psicología que ten para poder levar os proxectos a cabo, como vende, como ten a visión da publicidade. En fin, unha persona avanzada para a época, sendo unha persona
que viña dunha familia totalmente humilde, humildísima, non?